Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns, día 23 do mes de febreiro, hoxe día de Rosalía, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se nos queren seguir por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda, pois imos a falarlles hoxe precisamente do día de Rosalía, xa que o Concello e o Colexio Cruce fixeron un acto de homenaxe do que imos a ver unha reportaxe. Falemos tamén da excursión a Ribadeo, quedan apenas 2-3 plazas por se alguén aínda quere sumarse. Falaremos do Antroido veciñal en Cerceda que tuvo lugar este pasado sábado, así como falaremos da presentación da carreira os 11 das vías que foi o pasado venres. Recordamos unhas xornadas chamadas Administración preto de ti, da que falaremos, así como tamén da carreira de obstáculos Poseidón Reis, que vai a ser o 16 de maio e xa ten 500 inscritos a día de hoxe. Falaremos da actuación de acordeóns que haberá no auditorio este próximo domingo. Recordaremos que este ano se celebra o 50 aniversario do Colexio O Cruce, e nos deportes repasaremos os resultados da fin de semana dos nosos equipos e pecharemos co tempo, donde para mañán irase perdendo a influencia anticiclónica e de cara a noite entrará unha fronte que pode traer precipitacións de forma de orvallo. Hoxe, luns, día 23, é oficialmente o día de Rosalía de Castro. Unha parte do alumnado do Colexio Cruce de Cerceda achegouse ao auditorio municipal para recitar ou cantar a obra de Rosalía de Castro na conmemoración da súa data de nacemento. Estiveron acompañados polas concelleiras Cristina Capelán, Catrina Queijo e Mari Carmen Martínez. Os alumnos subiron ao escenario a facer unha homenaxe a Rosalía lendo, recitando ou cantando extractos da súa obra. Tamén dos seus mestres tiveron oportunidade de colaborar e algunhas delas, unha mestre en concreto, subiu arriba tamén a leer parte da obra, un extracto da obra de Rosalía. O remate do acto, todos, alumnos e mestres, tiveron un agasallo conmemorativo en forma de rosa natural. Imos agora a ver unha reportaxe do que foi ese acto hoxe. Miña santiña, miña santasa, miña cariña de calabaza. Hei de emprestarvos os meus pendentes, hei de emprestarvos o meu collar, hei de emprestarcho, cara bonita, si me deprendes a puntear. Costureiriña cumprimenteira, sacha no campo, malla na eira, lava no río, vai apañar toxiños secos, antropinar. Así, a meniña traballadora, os punteados deprende hora. Santa, santasa, non sos comprida, dicindo cousas que fan ferida. Falaime solo das muiñeiras, daquelas voltas revirandeiras, daqueles puntos que fan agora de afora a dentro, de adentro a fora. Nacín cando as plantas nacen, no mes das froles nacín, nunha alborada mainiña, nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa, mais a do triste sorrir, con espiñas para todos, sin ningunha para ti. Des que te quixen ingrato, todo acabou para min, que eras ti para min todo, miña gloria e meu vivir. De que pois te queixas, Mauro, de que pois te queixas di, cando sabes que morrera por te contemplar feliz. Duro cravo me encravaches, con ese teu maldecir, con ese teu pedir tolo, que non sei que quer de min, pois dinche canto dar puden, avariciosa de ti. O meu corazón che mando cunha chave para o abrir, nin eu teño máis que darche, nin ti máis que pedir. Padrón, padrón, Santa María les trove, adiós, adiós. Aquela risa sin fin, aquel brincar sin dolor, aquela louca alegría, por que acabou? Aqueles doces cantares, aquelas falas de amor, aquelas noites serenas, por que non son? Aquel brivar sonoroso das cordas da arpa e os sons, da guitarra malincónica, quen os levou? Todo é silencio, mudo, soidá, delor, onde outro tempo a dicha sola reinou.
Padrón, padrón, Santa María, restobre, adiós, adiós. Falares de amor. Por que, miña almiña? Por que ora non queres o que antes querías? Por que, pensamento? Por que ora non vives de amantes deseios? Por que, meu espírito? Por que ora te humildas cando eras altivo? Por que, corazón? Por que ora non falas falares de amor? Por que xa non bates co doce batido que calma os pesares? Por que, pensamento? Por que ora non vives de amantes deseios? Por que, meu espírito? Por que ora te humildas cando eras altivo? Por que, corazón? Por que ora non falas falares de amor? Porque, en fin, Dios meu, a un tempo me faltan a terra e o ceu. Cambiamos totalmente de tema para recordarlles que queda apenas 2-3 plazas por confirmar aínda da excursión a Ribadeo que o Concello de Cerceda, a través da Concellalía de Benestar, organiza para o próximo sábado 28 de febreiro. Poden anotarse se queren para aproveitar esas últimas plazas na terceira planta do Concello ou se queren a través dun formulario que atoparán en internet na páxina web municipal. O precio é de 30 euros por persoa, que incluye a viaxe en autocar, incluye o xantar e as visitas guiadas. De todos os xeitos, se teñen algunha dúbida, poden chamar polas mañáns o teléfono 981 68 60 68. Agora falámosles do Antroido, da festa do Antroido, porque van pasando os días e se van celebrando os actos previstos. Por exemplo, este pasado sábado tiña lugar o Antroido Veciñal de Cerceda, donde a Asociación Cultural Lucerna volveu a organizar o Antroido Veciñal de Cerceda con éxito. A temática foi Cerceda Fashion Week by Zaraeosa. Houbo lectura de testamento, degustación de produtos típicos, xogos, moita xente disfrazada, houbo música e grupos de amigos disfrazados, tamén individuales, incluso emulando a Bad Bunny na Super Bowl. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, se meteu este pasado sábado nun tractor e xa chegou ali tamén para disfrutar do evento. Levou con invitados, por exemplo, o Rei de Arabia, Maluma, Michael Jackson, King África, El Cigala e varios persoaxes de Star Wars, tamén Lady Gaga. Todos disfrutaron e pasárono ben cunha tarde magnífica este pasado sábado, onde a Asociación Cultural Lucerna toda a organización contan coa colaboración dos veciños e dos comerciantes de Cerceda e o propio Concello cercedense. Pois eso todo se pudo disfrutar e ver este pasado sábado, un ano máis na festa Antroido Veciñal de Cerceda, organizada pola Asociación Cultural Lucerna, na que, como decíamos, foi máis xente que outros anos, segundo o que pudemos comprobar, moito disfraz, moita diversión, moita alegría, o día tamén, evidentemente, acompañaba. Cambiamos de tema, falámosles agora da carreira Os 11 das Vías. Lembren que é unha carreira que se leva facendo xa durante varios anos para intentar de fomentar a Vía Verde sobre a antigua liña do tren que comunica actualmente Cerceda con Oroso, pero que nun futuro próximo xa conectará ca cidade de Santiago, incluso podería chegar ata Culleredo. Pois ben, o pasado venres se presentou este evento Os 11 das Vías no Salón de Plenos do Concello coa presenza do alcalde Juan Manuel Rodríguez, o concelleiro de Deportes Óscar Golán, María José Fraga de Atlética Silva e Miguel García, promotor do evento. Ademais, na presentación se entregaron 687 euros que recadaron na edición do ano pasado para a Asociación Española contra o Cancro da Coruña. Os 11 das Vías vai a ser o sábado 9 de maio e organizado polo Concello de Cerceda coa colaboración da Federación Galega de Atletismo, o Clube Atlética Silva e o albergue da estación. Xa se poden inscribir se queren na web carreirasgalegas.com. Nesta edición a proba terá lugar o segundo sábado do mes de maio, reafirmando así a súa presenza no calendario das carreiras populares galegas. Haberá carreiras de menores, tamén carreiras de maiores, a de 11K, trail e asfalto, e tamén haberá unha andaina de 5 kilómetros. De novo se recurrirá a unha causa solidaria
a través de unha axuda para a Asociación do Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia, unha entidade sin ánimo de lucro que ofrece apoio integral ás familias con menores diagnosticados de cancro. As inscripcións poden facerse a través da pasarela de pagamento da Federación Galega de Atletismo carreirasgalegas.com. Estará aberta ata o 3 de maio. O precio para a carreira absoluta é de 6 euros, dos cais un irán para a Asociación de Loita contra o Cancro, a andaina será de 1 euro e irá íntegramente tamén para a asociación. Os máis pequenos será gratuita. Existe a posibilidade tamén de facer, se quere, unha doazón voluntaria no momento de hacer a inscripción. Cambiamos de tema. Agora imos a falarlles de unhas xornadas chamadas Administración cerca de ti. Decirlle que o martes día 3 de marzo ás 11 da mañán, no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Polígono Industrial do Acevedo, o Concello organiza unha xornada divulgativa sobre a administración pública e a súa accesibilidade. Aí, nestas xornadas, poden, en este caso, pois realizar ou, en este caso, solucionar dúbidas sobre trámites e xestións as máis frecuentes, así como a obtención do certificado digital ou a clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas. É gratuito, pero deben anotarse para saber o número de persoas que van a acudir. Deben que chamar ao teléfono do Viveiro de Empresas de Cerceda, que é o 881-981-553 durante todo o día e aí anotarse. Cerceda sigue acollendo máis eventos multitudinarios, como é a carreira de obstáculos Poseidon Race. Vai a ser o 16 de maio e ten xa a día de hoxe 500 inscritos. A Poseidon Race de Cerceda, que celebra xa a súa quinta edición e será o sábado, como decíamos, 16 de maio, é unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia. Xa ten 500 apuntados e todo indica que volverá a ter un récord de participación rondando os 1000 participantes, o que ven sendo habitual nos últimos anos. Decir que haberá categoría élite, starter, parexas ou popular. A maioría delas teñen un límite, a excepción da popular, da carreira popular. De novo, a OCR Cerceda, que se encarga de organizar con colaboración do Concello de Cerceda, en este caso OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez, están xa evidentemente preparando outra gran proba de cara a ese día, ao día da próxima proba da Poseidon Race de Cerceda no mes de maio. Continuamos co informativo, agora falámoslles de que este próximo domingo, día 1 de marzo, a Escola de Acordeóns Alborada, coa colaboración do Concello, organizan unha invasión de acordeóns, como así lle chaman. Será no Auditorio Municipal de Cerceda a partir das 7 da tarde con entrada gratuita este domingo, día 1 do mes de marzo, invasión de acordeóns en Cerceda. En calquera caso, se queren ter máis información, se queren participar, sumarse ou así, poden chamar ao teléfono 667 374 409. O Colexio Cruce de Cerceda celebra este ano o seu 50 aniversario. En concreto, foi o 21 de xaneiro do pasado, o mércores 21 do pasado mes de xaneiro, cando tiña lugar oficialmente o 50 aniversario. En esa época, fai exactamente 50 anos, no 1976, se publicaba no Boletín Oficial do Estado a orden de creación do colexio chamado El Cruce, Colegio Nacional Mixto de Educación General Básica, así se chamaba. Agora o Cruce ten previsto durante todo o ano celebrar este aniversario, unha data prevista para o sábado 14 do mes de marzo, donde se vai a facer unha romería, unha festa aberta, con música e con un xantar. Xa se poden retirar os tickets e todo está xa preparándose para que alumnos actuais, mestres actuais, comunidade escolar, ex-alumnos, ex-mestres podan dirixirse tamén a disfrutar ese día 14 destas xornadas de aniversario do 50 aniversario do Colexio Cruce de Cerceda. E
xa estamos nos deportes, imos a saber como lles foi os nosos equipos nesta fin de semana en fútbol. Falamos da primeira categoría Galicia, o Queixas volveu a vencer e o fixo na casa contra un rival dos favoritos para o ascenso, un rival, o Muxía, que estaba en primeiro clasificado empatado co Calo, e o Queixas foi capaz de vencelo claramente. Queixas 3, Muxía 1, o encontro disputado na xornada de onte, e no que o descanso se chegaba con empate a 0 tantos, e nada máis comenzar a segunda metade, Kevin conseguiría o primeiro tanto para o Queixas, empataría o Muxía e despois Gonzalo conseguía os 2 tantos que lle daban a vitoria. Xa ao final sentenciaba o partido co terceiro tanto Gonzalo, e insistimos nun encontro no que o Queixas tivo que pelexar con un home menos dende o minuto 60 algo e remontar o partido contra un dos equipos favoritos para o ascenso de categoría. Por tanto, encontro salientable do Queixas, que suma 3 puntos máis e xa se vai colocando cómodamente na parte media da clasificación, aínda que queda moita competición. Na terceira categoría Galicia, os 3 representantes tiveron os seguintes resultados. O Atlético Cercedense venceu por 2 tantos a 1 o Vilasantar. O descanso xa vencía por 2 tantos a 0, despois relaxáronse un pouco, meteu o Vilasantar e ao final pasaron a apuros. Os tantos do Atlético Cercedense, os 2 conseguidos por Marcos Martínez, e continúan aspirando o ascenso na parte alta da misma. O San Martiño perdía en Abellá 2, San Martiño 1, pese a que chegaban, se adiantaron o marcador e chegaron ao descanso con empate a 1 tanto, ao final o Abellá se levaba os 3 puntos. Pola súa parte, o Rodís perdía contra o Teixeiro 1, Rodís 0, pola mínima perdía o Rodís xogado onte pola tarde en Teixeiro. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense sigue sumando, sigue líder intratable, Atlético Cercedense femenino 7, Pastoriza B 1, os tantos de Laura 4, de Ainhoa, de Sara e de Inés. Xa no fútbol de base do Atlético Cercedense falamos dos xuvenís que perdían na casa, Atlético Cercedense xuvenil 1, Oza xuvenil 3, o tanto do Atlético Cercedense acadado por Raúl. En canto aos cadetes, pois tamén que van líderes na categoría, siguen vencendo e o fixeron nun difícil partido. 3-4 foi o resultado. Xuventude Laracha 3, Atlético Cercedense cadete 4. Sigue de líder. Os 4 tantos, en este caso, foron conseguidos por Aarón, por Alex e por Iago. En este caso, os tantos do Atlético Cercedense. Insistimos que foron 4 os tantos, donde Aarón meteu 2, Alex e Iago, un cada un. Os infantís do Atlético Cercedense vencían na casa. Atlético Cercedense infantil 2, Oza Cesures 1, tantos de Alex e de Sergio. Os alevíns perdían en Mera pola mínima, Marino 3, Atlético Cercedense 2. Os benxamíns, o A, empataba a 0 tantos en Vilaboa, Olímpico B 0, Atlético Cercedense Benxamín A 0. E o prebenxamín, en este caso, tamén empataba na Coruña, 11 Caballeros 1, Atlético Cercedense Prebenxamín 1, xogado na Barcala. No fútbol de veteranos, o San Martiño, líder da categoría, empatou a 1 tanto contra o Atlético San Pedro. San Martiño 1, Atlético San Pedro 1, tanto acadado por Marcos. San Martiño sigue líder a 12 puntos do segundo clasificado. O Cerceda de veteranos perdía na casa claramente. Cerceda 0, Payosaco 4 foi o resultado. E na segunda BT veteranos tamén perdía, pero pola mínima o Rodís de veteranos. Rodís 1, Coirós 2. O tanto do Rodís de Adrián non serviu para puntuar. Por último, pechamos co tempo. Mañán martes, Galicia, quedaremos nunha zona de transición entre altas e baixas presións. En este caso, a mañán esperamos que os ceus pola mañán esteu pouco anubrados, con intervalos de nubes altas, e, a medida que transcurra a xornada, polo oeste van entrando nubes baixas que traerán algúns orballos. A noite chegará esa fronte polo Atlántico que deixará chuvias co avance da madrugada. As temperaturas mínimas van a subir moderadamente e as máximas sufrirán
un descenso lixeiro. Os ventos soprarán de componente sur, fortes no litoral e nas zonas altas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos na televisión, Manuel Iris na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.